ahora presentando a obra do problema das estacións, unha obra feita por mesmo colexio, o mesmo club de teatro. O que máis me gusta do teatro é estar cos meus compañeiros e perder o medo escénico. O proxecto que temos agora no club é representar a obra das estacións e tiñamos pensado facer outra obra sobre o acoso, o bullying no instituto, pero por problemas de aprendizaje e falta de personal non se pudo. O director é unha boa experiencia e podes darlle moitos exemplos, axudar as novas persoas e facer comprender aos demais que non é tan complicado o teatro. Queríame repetir o ano seguinte, aparte por novos compañeros e para demostrar que o teatro non é tan malo.